Ola, para empezar esta serie sobre habilidades sociais gustaríame empezar por unha que non sempre se identifica como tal, que é a habilidade de pedir axuda. Efectivamente, é unha gran habilidade. Moitas veces medramos coa idea de que isto de pedir axuda é algo negativo, pero non é certo, non ten nada que ver con amosarse máis débil ou non ten nada que ver co feito de que estou deixando que outros asuman as miñas responsabilidades. Para nada. No meu traballo, moitas veces a xente ven pedindo axuda cando xa non pode máis, cando xa está moi deteriorado a nivel anímico, a nivel de saúde psicolóxica ou incluso física. E por qué? Bueno, pois por unha creenza estrana e sin xeito que di que hai que aguantar e hai que seguir aguantando porque é o que nos toca. Bueno, pois non ten para nada que ser así. A xente, as persoas, nun momento dado da nosa vida, podemos necesitar de alguén que por coñecementos ou por experiencia nos poda asesorar ou nos poda axudar. Pode ser a nivel psicolóxico, pero pode ser a outros niveis que tenemos como máis normalizados. Cando eu vou a un fisio para que me axude ou que me dé unha táboa de exercicios para eu poder reforzar as miñas lumbares, por exemplo. E non pasa nada, a ninguén lle parece mal, nin lle parece extraño. Ben, pois a outros niveis da vida tamén ten que ser algo tan sinxelo e normal como iso tamén. Entón, cando ti requiras ou cando penses que o mellor alguén te pode axudar en algún aspecto da túa vida, non o dubides, pide axuda. Non ten por que ser sempre a nivel profesional, simplemente unha amizade ou un familiar no que confiemos pode botarnos esa man que en un momento dado necesitamos para sentirnos mellor. Así que, hoxe, poñémonos a practicar a habilidade de pedir axuda. Grazas.